En moitas linguas e culturas, contar chismes considérase algo propio das mulleres. Pois aínda que xa se demostrou científicamente que os homes tamén contan chismes, paga a pena preguntarse como nace esta crenza tan extendida de que son as mulleres quen o fan. A orixe desta crenza ten moito que ver cos antigos lavadoiros públicos, que tamén eran importantes lugares de socialización das mulleres nos que se compartían chismes. Nalgunhas linguas, de feito, empréganse expresións que vinculan metaforicamente a suciedade da roupa coa contaminación moral dos seus donos. Así, en catalán, como vemos, emprégase fer safaré, literalmente facer a roupa, como sinónimo de contar chismes. En galego temos, por exemplo, o refrán a auga todo lava, agás a mala fama, e en castelán fálase de lavar os trapos sucios. En alemán, como explica o especialista Jörg Bergmann, o termo que designa chisme, Klatsch, provén do antigo Klatsch, que representaba o son dunha bofetada ou labazada forte, un son como producido polas mulleres ao lavar a roupa nos lavadoiros públicos. Co tempo, como explica Bergmann, estes sons quedaron asociados coa fala sobre os asuntos privados dos demais que acompañaba a actividade das mulleres nestes espazos, e aceptouse Klatsch como designación deste tipo de conversa, o que chamamos chisme tanto en galego como en castelán. Os movementos enérxicos, os ruidos e os gritos dos lavadoiros serían percibidos como un perigo ou ameaza que se estendería despois ao cotilleo. De aí o seu desprestixio social. Porén, para as lavandeiras era un poderoso mecanismo de subversión social e de empoderamento feminino.